Cuba non é a miña patria segunda, senón a miña patria paralela, dixen hai pouco. De maneira que todo resulta moi entrañalo, porque además dediquei-me máis de 20 anos na Habana a investigar sobre as escolas, sobre a obra dos emigrantes, sobre a obra múltiple da labor. Primeiro, facendo escolas ali, logo as escolas de, feitas por eles aquí, e moitas máis cousas. Realmente este documental está moi auténtico, este verdade, moi emocionoume de verdade, porque é volver a miña infancia con aqueles xogos, aquelas romarías onde bailábamos coas nenas pequeniñas, as mozas cos nenos pequenos, toda aquela familiaridade, como vestían hai 60, 70 anos a xente, como os mestres, como os nenos corrían atrás do coche, que era unha novedade nas aldeas, como xogaban os xogos, todo que era moi meu. Ademais, vemos que a Galicia é máis uniforme do que pensaba, é dicir, cos problemas dos rapazes, as imaxes, o vestimenta que teñen en Lugo, a mesma que teñen en Pontevedra, a mesma que teñen en outras partes de Galicia, os mesmos problemas, as mesmas cousas. Vamos a ver. No comezo do século XX, xa viñan funcionando as escolas. O primeiro, o Centro Galego da Habana, me centra a cousa sobre todo en Cuba. O Centro Galego da Habana fundase en 1879, e aínda que despois tivo unha enorme, formidable clínica, fundamentalmente empeza pola educación. Aqueles emigrantes que chegaban analfabeto, que chegaban sin instrucción, sin nada, pois crearon unha escola ali. Aquela escola enseñaba lectura, escritura, gramática, aritmética, tenoría de libros, dibuixo, xeografía, historia, francés, inglés, aritmética superior, xeometría e trigonometría, según iba avanzando, claro, taquigrafía, mecanografía, confeccións, bordados. Ademais dos alumnos de día, chegou a ter 900 alumnos nocturnos, e chegou a miles. Aquel era para os emigrantes, para os seus fillos. Entón, de maneira que a primeira preocupación, aquela escola chamase Concepción Arenal, en memoria da gran muller que dixo un día que cando se abría unha escola cerrábase unha cárcel. Andando o tempo as escolas do Centro de Guadalajara, esa enorme escola modélica, xa digo, solamente con tres anos despois de crearse, xa, final do século XIX, xa había 900 alumnos nocturnos, a parte os que había de día, que eran moitos máis. Entón, pois, andando tempo, creou unha escola de bellas artes e unha escola de música. Estaban homologadas cos institutos de música e cos conservatorios do país, e en bellas artes, pois igual, chegaron a terra ali, aí estudiou Laxeiro nesa escola, o pintor Laxeiro Arnovo, o pintor Virxilio, pois tamén formaron ali, eran emigrantes, nenos emigrantes, rapaces emigrantes. En 1907 nace, bueno, xa empezaron a crearse desde o comezo do século pasado, empezaron a crearse escolas ou sociedades de instrucción. No ano 1910 había xa na Habana 64 cidades sociais de instrucción, a maioría da provincia de Lugo, pero tamén hai das outras tres, sociais de instrucción, que tiñen a misión de comprar os terreos, financiar os edificios, dotar de mobiliario escolar, pagar os salarios dos mestres, todo o aparataxe que fixera falta, en algún lugar mandaban alguma máquina de coser, alguma máquina de escribir, que nunca viran nalgúnas aldeas onde había escola, nunca viron a máquina de coser, nin a máquina de escribir, e logo mandaban lle libros e tal. Normalmente, habitualmente, os padriños estaban en Cuba, poñían tamén a bandeira cubana, como vimos hoxe, xunta a española, xunta a galega, e ademais, moitas escolas, un día a semana cantábase o hino cubano, o hino nacional cubano. Vin algunhas escolas das Mariñas, de Redes, de Pontedeume, por aí, que tiñan ese costume, además das bandeiras. Hai que decir que fundamentalmente foi Cuba, porque hai outras, de 310 escolas que fixeron os emigrantes, que financiaron os emigrantes, máis ou menos 200 e pico viñeron de Cuba, o 70%. Hai algunha de Argentina, algunha de Uruguai, algunha de Chile, algunha de Estados Unidos,
alguna de México, pero sí, pero a de Cuba foi masivo. Decía un emigrante ortigueirés, decía que facíamos esa escola, promovíamos eso para que, por dúas razóns, unha porque a xente non se iba a seguir emigrando, non queríamos que se burlasen deles porque non sabían ler nin escribir e además estaban condenados a facer os peores traballos e peor pagados. Esa era a razón. Pero ademais non houve de tantos actos altruistas xenerosos da emigración galega, non houve ninguna tan altruista, tan xenerosa como esta das escolas, porque aqueles homes que facían enormes esforzos, incluso en tempo de crisis, xa no ano 29-30, seguían facendo esforzos para soster esas escolas, esforzos enormes ás veces, facían festas, facían rifas, facían moitas cousas para soster esas escolas invariablemente. Sostíllanas, e foi o ano 1907 precisamente o ano fundamental que é cando se crea a Liga Santa Vallesa. A Liga Santa Vallesa, pois, fundase en 1907, polo tanto, é centenaria, xa ten 104 anos. Pero por aqueles días, un pouco despois, crearonse a Sociedade de Instrucción de Abadín, Sarria, Vilabeá, Friol, Castro de Rei e outras. De maneira que era unha labor que multiplicouse ali. Ali creaban, facía moito esforzo, teo a ver unha revista, Labor Gallega, que divulgaba as actividades das escolas e tal asociación e instrucción. Tres revistas chegou a ver. Unha era Labor Gallega, máis constante, publicaba fotografías das escolas que se iban erguendo, publicaba ademais un folleto que enviaban aquí as escolas con sistemas de higiene, sistemas sanitarios, sistema sanitario que non tiña as escolas que facía o Estado aquí, moito máis avanzado. En fin, unha labor extraordinaria. Castelao dixo unha vez que en Galicia non se pide, emigrase, porque as escolas que tiña que facer o Estado aquí non as facía suficientemente. En Galicia había un promedio entre 60 e 74% de analfabetismo. Entre 60, según as zonas, entre 60 e 74% de analfabetismo. Eso equivaldría hoxe a Haití, a Guatemala, e, por suposto, países de África subsahariana. De maneira que era unha labor extraordinariamente útil. Quero ser que sepades que no Concello de Viveiro, por exemplo, fixose un censo dos mozos que iban ao servicio militar en 1919 e non había un só analfabeto en todo o Concello. En un solo, que nin en toda Europa non ocurría eso. Por que? Por as 16 escolas que fixeron os emigrantes de Guadalajara. 16 escolas no Concello de Viveiro. Liga Santa Vallesa ten para mí un especial interés. Ten para mí un especial interés porque eu estuve 43 anos emigrado na Argentina e en Cuba. Fun, dende que descubro Galicia, pouco depois chegar a Buenos Aires, convertime nun activista invariable, tenace para sempre, de por vida, ora sigo, de activista da cultura galega. Dentro da cultura galega, pois, estaba o idioma. Entón, a defensa da lingua galega para nós era unha bandeira. O idioma era para nós unha bandeira argueita en América. Era unha definición, era unha cédula de identidade. Hai que pensar que a Liga Santa Vallesa propón os seus padriños, os que aprobaban os programas de estudo, eran os padriños, os chamamos de padriños, que estaban en Cuba, que financiaban as escolas, Sociedade de Instrucción. E eles eran os que aprobaban os programas de estudo. Claro, ese programa de estudo tiñan que estar en consonancia cos programas de estudo que había en España. E unha das cousas que propoñe a Sociedade de Liga Santa Vallesa na Habana, en data tan loixana como ano 7, 8, por aí, é que se enseña xeografía de Galicia, historia de Galicia e idioma galego. Aproban xeografía e historia, pero os que de educación non lle aprobaron o do idioma. Pero queda aí. Aí está, eu teño un folleto cos estatutos, queda aí como anticipo, como adianto, como xesto, como decisión. O primeiro que propón desde a emigración que se selle gramática galega, selle lingua galega na Liga Santa Vallesa. É a única. Teño mencionado isto en máis de 40 lugares. Aquí, incluso en América tamén. En Argentina, en Cuba, teño mencionado isto da Liga Santa Vallesa, que é precursora en canto ao ensino de idioma galego na escola. Precursora, moitísimos anos despois viría, pero daquela non lle deixaron, non lle permitiron. Aquel ano 7, aqueles anos onde se funda a Liga Santa Vallesa, aí hai en Cuba dúas publicacións periódicas, e moi importantes. Está
Follas Novas, que se fundou en 1898, durerías tamén 1909 ou 10 por aí, Follas Novas moi interesante. E Follas Novas publicase a primeira novela social galega, a primeira novela social de protesta social galega que é dun home tamén da provincia de Lugo, Guillermo Patricio Delgado, que era un exiliado carlista, de guerra carlista. Ele era firmado co pseudónimo de Xan de Masma, porque era por aí de Barreiros ou por esta a beira do río Masma. Adoptou esa, ustedes conocen o río Masma, supoño, bueno, aquí queda un pouco longe, pero este, pois, Xan de Masma. Publica, chamase A Besta, que é o abuso dun cacique, dos veciños, da filla dos veciños, de toda esa cosa. Publica Follas Novas. Follas Novas publica tamén unha serie de traballos sobre o idioma galego, sobre biografías de figuras importantes da historia de Galicia. E outra revista que había, semanales era, a outra revista que había era Galicia. Galicia fundase a revista que durou, revista semanario, un formato periódico, que durou máis anos en Cuba, porque vai desde 1904 a 1934, por aí, 30 anos, ou 35, 30, 34, 35 anos durou a revista Galicia. Tamén, con sentido moi galeguista, con sentido moi así. Eran as revistas que publicaron as crónicas, todas as sociedades que se iban publicando, aparte que existía Labor Gallega, que tiña esa misión de dar conta das escolas. Labor era eso, as escolas que se creaban aquí. E había outras publicacións menores que tamén informaban de todos. Pero ademais coincide que a creación da Liga Santa Vallesa coincide coa estrea do hino galego. Non se tedes noticia, seguramente até, desde que os símbolos fundamentales de Galicia viñeron de Cuba, viñeron de emigración tamén. De emigración viñeron moitas cousas, viñeron desde estatuto para sindicatos hasta, como dicía, formas de higiene nas escolas e tamén se podían aplicar nos fogares, de acordo cos recursos que había daquela. Pero o hino nace precisamente no ano 1907. Venimos un pouco atrás. O ano 1904 ondea por primeira vez a bandeira galega. Esa bandeira que temos aí, esa bandeira galega branca con franxa azul de esquerda a dereita, de arriba a baixo, esta nace en Cuba. Ocurre que os emigrantes en América tense moito cariño, moito respeto polos símbolos, a bandeira, o hino, todo isto, e resulta que os galegos que estaban emigrados non tiñan idea, pero cal será a nosa bandeira? Cal será? Que bandeira teremos nós? Preguntábanse. Entón empezaron a falar, e non sei, do centro galego que estaba onde estaba a escola de Concepción Arenal, e que hoxe, despois creouse o palacio, que todos conocedes pola foto, o palacio social que está a 600 metros, máis ou menos, da sede primitiva. Na sede primitiva sigue vendo unha escola, ora hai unha escola que leva o nome, sigue levando o nome de Concepción Arenal, hai unha escola do sistema educacional de Cuba con 600 alumnos de primaria, secundaria. Mais ben. Entón, pero cal sería a nosa bandeira? Pero tenemos bandeira, Galicia non ten bandeira. Empezaron a conversar entre eles e un grupo dele dixo, cando é un barquín na Coruña, según o barco avanzado, vi unha bandeira ali, que se eu no porto, debe ser aquela. Entón, escribiña Manuel Murguía, que era o gran patriarca, o marido de Rosalía, que estaba na Coruña, que recibía moita axuda a familia de Murguía desde Cuba, e ademais, pois, era o home que aconsellaba. Mire, nós vimos esta bandeira, e conté, non é a bandeira de Galicia. Galicia non ten ainda bandeira. Había algunha do botallón literario, pero non ten Galicia, non ten bandeira. Esa bandeira que viste era a bandeira do comandancia do Porto da Coruña, non a de Galicia. Pero, bueno, podedes adaptar, se queredes. Entón, pois, adoptaron e dixolle Murguía, bueno, vou mandar un dibuixinho como é. Collo o fillo, Murguía, un mozo que tiña, que era pintor, o vídeo, dibuixame unha bandeira, fixo unha bandeira así, fondo branco, a franxa de arriba a baixo, de esquerda a dereita, dixolle que azul era azul Francia, porque hai varias tonalidades de azul, claro, azul Francia, a proporción entre ao ancho da franxa, máis a área da bandeira branca, e así, doulle eses datos, e así adoptaron, e así naceu. E así, cando morre Curros Enrique pouco despois, ven os seus restos, veñen a Coruña, e xa ven coberto xa ca bandeira galega. E a bandeira galega empeza a usarse en todas as sociedades galegas de Cuba como bandeira de Galicia, que naceu o 25 de xullo, día de Galicia, de 1904. Logo chegou o ano 1905, e un emigrante ferrolán que se chama José Fontén de Leal, que emigrara de moi pequeno, pero tiña un sentimento do seu país, do país de Xao, de Galicia, que sei, pois propón crear unha academia galega. Entón, unha academia. Crea unha asociación iniciadora da academia galega.
Convence a Curros Enrique para que a presida. Preside unas 6 meses o algo así. Curros andaba mal de saúde, era asmático, tenía problemas reumáticos, estaba muy mal. Entón, pois, de todas maneras, presidia ben, porque conservamos cartas que lle enviaban a Curros de diferentes zonas de Cuba para preguntar cousas, pagar a cuota que tiñan que pagar mensual por ser membro da asociación iniciadora, todo aquilo. Pois crea esa asociación iniciadora na Habana, comunican aquí o ano 5 e crease a Academia na Coruña o ano 1906. E chamase Real porque o grupo aquel que o Murguía ao frente comunica a Madrid a Alfonso XIII dicta unha resolución sancionando a existencia desa Academia. Por iso lhe chaman con xustiza, non por gusto, Real Academia Galega. Entón, pois así nace, pero non só aqueles emigrantes, igual que fixeron cos colexios, non só crearon a academia, propiciaron que se crease a academia aquí a través da iniciación, sino que a sociedade iniciadora seguiu funcionando non hai moitos anos, digo moitos, o ano 70, no mes de agosto, Antonio do Campo, que era un ourensán que fora profesor de francés na escola dos galegos, na escola de Concepción Arenal, entregou unha chave e dixo, mira, aí está o local, xa non queda, ele foi unha secretaria, xa non queda ningún vivo, e todos os fundados, claro, a emigración é moi bella, a emigración a Cuba terminou ano 32, 33, cando máis, entón, toma a chave, faite cargo, fixeme cargo, que había ali, de libros, xa nos creamos a sección galega, vamos falar dela, pasamos o libro para ali, e todos había, o que había eran 135 cartas que enviaban desde aquí, Murguía, sobre todo, Uxío Carré, enviando desde aquí, os orixinais estaban ali manuscritas a sociedade iniciadora, e había cartas, como dixen, dirixidas do interior de Cuba a Curros Enrique, que era o presidente daquela primeira xunta da sociedade iniciadora. Entonces esas cartas publiqueu no aquí nun litro xe nasa Galicia, nun libro que se titula Manuel Murguía, os galegos da Habana, e esas cartas en acto público entreguen na Real Academia Galega, os orixinais conservas ali. Os orixinais desas cartas son lamentacións, porque aqueles galegos seguiron durante moitos anos apoiando economicamente a Academia Galega. A Academia Galega subsistiu desde aquel ano durante moitos anos, creo que hasta 36, gracias aos emigrados. Aquí non había ninguna diputación, ningún concello, ningún mecena, ningún rico, ni nada que pagara nada para sostener esa academia. Foron os emigrantes, foi desde Cuba, con enormes esforzos, igual que pasaba con as escolas de instrucción, con enormes sacrificios, con salario desta, unha rifa ali, unha excursión alá, un festival no outro lado, iban xuntando os cartos. E as cartas desas son, a veces, miren que xa temos, o único que tiña pagar a academia que estaba radicada na Coruña era o alquiler ou o aluguer dun local, ou un pequeno, modestísimo salario que lle pagaba a un bibliotecario chiveiro, e o boletín que publicaban, un boletín moi modesto mensualmente, era único, pero a veces chegaban casi 3 meses e non recibiran o xiro dali, e insistía, as cartas meses, mire que vamos tratar, aquí non tiña que pedir, xa digo, non, ninguén axudaba, entón seguían de Cuba, sempre chegou o tempo, non tuveron nin que deixar o local, nin deixaron de pagar, e ao mellor retrasaron algún salario, non deixaron de pagar o archiveiro, nin deixaron de publicar o boletín, ao mellor tardaban tamén en pagar a imprenta, pero publicouse, todo funcionou. Era desde Cuba que se sostivo a Real Academia Galega ao longo de moitos anos. Sin ningún mecenas de aquí, nada, todo viña de lá, todo esperaban de lá. Bueno, se falamos de Murguía, debemos decir que cando Rosalía de Castro está enferma dun cancro de útero lá polo ano 1984, morre no 85, pois Murguía daquela perdeu o traballo, pois desde Cuba axúdanlle a familia, axúdanlle con diñeiro desde Cuba, os emigrantes, a familia Rosalía de Castro Murguía. Cando o ano 1923 a filla maior de Rosalía, Alejandra, tiña dificultades, tamén problemas, o pai era moi bello xa, axúdanlle desde Cuba. E cando 30 anos despois, no 53, o vicepresidente do Centro Galego, Ángel Pérez Cosme de Cambados, venga a Galicia, entérese desa situación que estaba na Coruña, doña Gala, solteira, velliña xa, e tamén unha pensión vitalicia de 60 dólares, creo que eran moitas pesetas. Entón, toda esta axuda, tanto é así que esta doña Gala entregoulle a él como reconocemento, que él non quería saber nada, que non ten que darme nada, un rizo de Rosalía, do pelo de Rosalía, e un ramiño de pensamento que lle puxera no ataúde cando enterrar.
aceptou aquilo, non lle quedaba máis remedio. É unha carta autentificando que era firmada por ela. Chegou a Madrid, foi ao xoieiro, unha xoiería, fixo un estachinho de prata, puxo aí un cristaliño, dentro de iso, detrás unha leciniña así, coa carta dela. Este home, 40 anos despois, entregou a min, era veciño meu, dixo, mira, a miña filla non interesa isto, estou viudo, son bello, dou xa ti. Trouxena para Galicia, entreguei un día a 10 par de Ramón Piñeiro na miña casa en Grés, está, tal vez non deberá estar aí, pero bueno, está no Museo Carlos Marsí de Ensada, algún día pasará para o Museo Roselí de Castro. Pois ben, quero dicir con isto que non era só as escolas, senón era a academia e eran estas axudas, estas. Cada vez que había, que eu topei nos archivos do Centro Galego, cada vez que había, por exemplo, a filla do compositor Marcial de Adaliz de Coruña, unha persoa que teña un problema, que estaba desvalida, non lle pedía a ningún organismo daqui, ni municipal, ni diputación, non lle pedía a ningún rico que o sabía, non, escribía aos emigrantes, sabía que eran sensibles a esas cousas, que eran sensibles a esos problemas, e sempre chegaba a axuda. Eso de todos lados, tanto fora de Cuba, como de Argentina, como de Uruguai, como de México, esa sensibilidade e esa atención á terra deixada era. E Castelao, dixo, eu conocí xente de Castilla, emigrada en Buenos Aires, conocí xente tamén do sur de Italia, de Nápoles, de Sicilia, por aí, e digo vos que a xente, incluindo a meseta española, e incluindo o sur de Italia, emigran e rompen con todo o pasado. Non lles importa nada. Porque teño falado con algún de Salamanca, por aí teño falado con algún de Toledo, teño falado con algún xente, de, por suposto, moitos de italianos, de Sicilia, de Nápoles, dos Abruzos, etc. Non, aquello non me interesa, aquello quedou atrás, yo non, ni volvo allí, non. Os galegos non. Castelao decía que os galegos mantéñense vinculados ao seu país polo cordón umbilical da saudade, eso decía. E decía, vedes estes mozos collendo un barco en Vigo magra de camisa, así como se foran para a Romaría, como se volveran outro día, como se foran dar unha volta e saben que non volverán nunca máis, pois van así a Leo, pero saben que vanse pero non se van. Vanse pero siguen vinculados a terreno. Ali, digo decirvos, que vin eu de pedir sementes aquí, hasta de toxo pedir sementes aquí, para sementar algún campo que tiña. Pedir sementes de nao, pedir sementes de canta que eu sabía, pedir unto, non sei cosa, chegaba, quería, decíame Blanco Amor que había nas túas miradas, e unha morriña gastronómica, e era certo. Vos chegabas ao centro en San de Buenos Aires, e ali tiñades pulpo, e ali tiñades de todo, o cachelo, como se fueras a un restaurante de aquí, igualiño, e había de todo, peixe chegado de aquí, todo había ali. Bueno, e en Cuba ainda hai moitas nos restaurantes, de Madrid ainda hai moitos nomes de platos galegos. Ali hai lacón, anuncias así lacón, e hai grelo, con grelos, e hai cachelos, e hai, bueno, aparte caldo gallego, chaman así caldo gallego, tamén fan caldo gallego. É moitísimo, e simbiose cultural extraordinario. Eu publiquei un libro hai un ano, que presencia galega en Cuba, non trouxe en lastre, hai miles de cousas, miles, músicos, pintores, tantísimas cousas, hasta o que levou a taquigrafía ali era un enano galego, pois supiñemos que unha mesa das clases aí, o que levou a taquigrafía a Cuba. Ali estaba o tolo máis famoso que houve en Cuba, era emblema da ciudad de Habana, era o caballero de París, se chama José Ledín, que era de Fonsagrada. José Ledín emigrou, deixaran a moza aquí, soupo despois que morrera, toleou. Bueno, toleou además porque estaba nunha casa de pensión, acusaron de roubar a un compañero, non fora certo, e puxose mal de cabeza. De que se mal de cabeza non dormiu máis nunha cama. Dormía, claro, ali podes facer porque o clima é propicio. Doreu o resto da vida, hasta os 80 anos, dormía nos soportales. Cambiaba de barrio, un día aquí, outro día noutro, e non aceptaba. Tiña autorizado para que a comer en calquer restaurante, en calquer hotel, porque era un emblema da ciudad, xa dixe, pero nunca utilizou eso, nunca. Tiraba aí alguna cousa, aceptaba, pero pagaba, xa, collía unha floriña dun árbol que había ali, e pagaba, xa. Ou calquera cosa, coñía unha flor, unha folliña, un papelillo que tamón echado, ele pagaba todo. Era un home que xalabara certa instrucción daqui, tiña, creo que, parto do bacharelato, tal. Entonces, pois, o que veo, pois, ten dúas estatuas na Habana. Os restos, cando ele morreu, porque despois recolleron, foi para o hospital psiquiátrico, ali lavarlle ben a barba, o pelo, todo sabe, puxareño outra capa, pero tiña delirio de grandeza. Puxose tres nomes: Caballero de París, Conde de Montecristo e Vizconde de las Américas.
pero a xente popularmente chama el Caballero de París. Indo hoxe, hai personaxe de novelas, é un libro de poesía, chama Memoria del Caballero de París, hai cosas... Na prensa ten unha bibliografía enorme así, porque cando un periódico non tiña cosas que chamaran a atención, que poña, decía un rato, ve entrevistar al Caballero de París. E a veces non entrevistaba, poña o que daba gana. Entón, ten unha lenda, fixo unha exposición, hai pouco, la leyenda que camina. Existen tantísimos personaxes, pero bueno, volvo ao ano 1907. O ano 1907 ocurre outra cousa, tamén se estrea o himno galego, ese himno, tantísimos himnos se intentaron en Galicia e fora, bueno, Buruais, Añón, tantísimos, sin embargo, que permaneceu foi ese. Ese mismo emigrante ferrolán, José Fontenla Leal, di que había que crear un himno galego. Entón, que iba a escribir un himno galego, según a xestión del, era Curros Enrique, que estaba na Habana, e Chané, un gran músico, Santiago Chané, Xosé Castro Chané, que estaba ali tamén. Pero ocurre que estaban enfadados entre eles, entón, eles non podían unir para que xera unha letra e outra música. Estaban a morte, porque Curros teña moi mal xeño. Entón, enfadáronse nunha sobremesa e tal, e nunca máis se falaron. Bueno, sí, a última hora, pouco antes da morte de Curros, falaronse a alguén que se reconciliou no palco do teatro do centro de, pero non... Curros era moi caprichoso. Bueno, o caso é, non quero dicir que non fora un gran poeta, o caso é que ele todo sabía que na Coruña, no 1890, houbera un concurso para unha marcha galega. Escribía Pondal, que era o poeta que fixera a letra, e escribía Veiga, non estaba Mondoñedo Veiga, estaba en Madrid. Entón, ponse en contacto con ele, sabe que está, que este, que se letra, que se larga, que se corta, que acomodar e mellora a letra, a música, entón, se ten correspondencia con ele este Fontenla Leal. En 1906, Pondal duraría hasta 19, pero en 1906 morre Veiga en Madrid. Pero xa tiver este contraste. Por certo, que Veiga nunha carta dicíalle a Fontenla canto costaría o pago da música, e dixe, mire, eu non, por eso non cobro nada, pero ando mal de salud e tal, se me paga 1000 pesetas, e pagar. A música do hino, polo tanto, costou 1000 pesetas, xa sabemos, 1000 pesetas de 1906. O caso é que arma todo eso, pero o ano despois de morrer Veiga en Madrid, pois fan un festival no Teatro Nacional. Teatro Nacional é o que fora antes Teatro Tacón. Sería largo contar. O Teatro Tacón é un dos grandes teatros de América, un teatro equivalente ao San Carlo de Nápoles ou ao Scala de Milán, un teatro inmenso. Foi un catalán que tiña concesión de todo o pescado que se vendía na Habana, propuxo ao gobernador militar Tacón durante a colonia, que crear un gran teatro. Entón, crearon ese teatro, cando se independiza Cuba, o goberno cubano quedara tan maltrito coa guerra que non podía comprar, que era privado. Entón, compraron os galegos. Pero o presidente Estrada Palma, pois, bueno, porque lle poñan Nacional. Pois era Nacional, chamase Nacional, pero era galego. Logo, o centro galego compra todo este río que había alrededor no pleno Parque Central e arman ese palacio e o teatro quedou dentro. Ese teatro inda é hoxe onde se celebran os festivales internacionales de ballet cada 2 anos. Bueno, pois aí estrenouse, aí, cando aínda non existía o palacio, estrenouse, existía o teatro solo, de que viña do ano 1846, estrenouse o hino galego. É dicir, estrenou, fixo un festival a favor para recaudar fondos para erixirlle un mausoleo a Pascual Veiga en Mondoñedo. Entón, ese é para recaudar fondos. Invitaron a Curros Enrique que fora, Curros morreu 7 semanas despois, e ele asistiu aquel 20 de decembro de 1907, pola noite, asistiu aquel, a única condición que puxo é que non se poñía no escenario, porque había unha xente que iban seguramente estar ali, que non caían ben. Tamén puxo como condición que teña que pagar a entrada. Pero como vai pagar a entrada? Teño que pagar a entrada. Pues, se non paga a xente a entrada, que recaudar por o mausoleo? Hai que pagar. Total, que chegou, esperaba unha comisión, cando foi, escribeu unha poesía, Alborada de Veiga, que foi a última poesía que escribeu, e leu na lía desde un palco onde estaba. Chegou e dixe, non, colleu, chegou hasta a taquilla, saqueu o seu paniño da mão, onde tiña uns centen era o tipo de moneda, fraccionaria que había, pagou a súa entrada, entra. Ali estaba unha soprano galega de Tui, cantou, ali cantou o coro de Neno da Escola Concello Arenal, ali o varios aí, pero fundamental, o hino tocou na banda municipal da Habana,
dirixida polo maestro Guillermo Tomás, que ademais era gran amigo de Cuba, foi membro de Galicia, foi membro correspondente da Real Academia Galega, cos anos. Aí foi a estrela. Había un busto de Veiga no escenario, había un busto, un medallón grande así, coa figura de Pondale, con o nome de Queixumbre dos Pinos, e o Seo, os dous libros dele, posto aí tanto. E 28 sociedades, 28 mozas chegaran ali, representando a 28 sociedades, cada unha cun ramo de flores, e puxaron ali aquel escenario. Aí quedou aprobado o hino galego. O hino galego ainda xa daqui, quedou establecido que calcar acto do centro que se iba a cantar ou tocar. E logo prendeu-se por a menina, tardou en chegar a Galicia. Chegou, trouxeron as bandas de música e a xente bailaba como se fora un paso doble, non sabían que era o hino galego. Total, que un día, xa no acto, un acto de homenaxe a Rosilé de Castro en Pontevedra, si se toca xa, parece máis ou menos oficializado de alguma maneira, xa a partir dese homenaxe a Rosalía. E o hino galego expandeuse, pois cando cumpliu 75 anos o hino, 1982, eu organicei desde Habana a conmemorar os 75 anos. Foi o alcalde da Coruña, con varios concelleiros de outros partidos, levaron unha placa, que está na porta do entrado, ali na porta do teatro, no centro galego, que di neste lugar, se interpretou por ese hino nacional gallego, dirixido a Costa, por Manuel. Ahora, a banda sigue existindo, non se chama a banda municipal, a banda é ora a banda nacional de conciertos, que tocou ese día, cando conmemoramos os 75 anos, tocou o hino. E tocou utilizando os mesmos papéis de transcripción para a banda que están no archivo da Banda Nacional de Concertos. Hoxe ainda se conservan o que é separado para instrumentos de vento, para metales, para a musicalización, a adaptación para a banda, porque desde aquí mandaron para piano. Está, conservase ainda na Rúa Campanario 370, que é onde está o archivo da Banda Nacional de Concertos. Utilizaron ese día. Foi un acto oficial, foi realmente o primeiro acto oficial do noso hino que se vai nun país estranxeiro, foi esa oficialización dos 75 anos. O alcalde de Habana, o ministro de Cultura, todos estaban presentes, actos realmente oficiales. Tocou salía. Entón, pois, agora celebramos o ano 7, o centenario. O centenario tuvo varias celebraciones, hubo existido una celebración que se hizo en Ponteceso, en la Casa de Pondal, dio una conferencia allí, tuvo el presidente de la Xunta. Cando foi o 20 de dezembro foi o presidente da Xunta, tamén invitaron a ir, pero eu non ir por 4 días, non me interesaba moito avión, e non fun, pero si fixeron un acto oficial tamén con autoridades, con ministros, con todo, no mesmo teatro onde se cantara o hino por primeira vez, acto oficial, reconocido por venir dos 75 anos do centenario por autoridades de alto nivel de un país estranxeiro, e primeira vez hasta ahora non houve ninguna outra parte fora de España que tivera ese reconhecemento oficial con placa de bronce todo colocada ali na porta. Iso ocurría no ano 1907, pero eu que non preciso, fixe de tomarse unhas notas a ver que puxen, porque eu falo de memoria, tiña alguma nota por aquí, sí, que despois fixeronse as escolas que fixeron. En Viveiro fixeronse 16, en Trabada 6, en Villameá 6, no Valadouro 5, en Mondoñedo 4, e hasta aquí, claro. En 1916 había a beira de 100 escolas, dos cubanos así chamaban, construídas. No 16, 100 escolas, 99, creo, era de 100 escolas. Se dixemos que buscamos o centro galego. Bueno, o caso é que eu sigo valorando que o feito máis altruista, porque aquí non solamente se fixeron escolas, aquí fixeron lavadoiros públicos. Ahora falamos de lavadora, pero hai que ver o que era ir ao río ou ir a algún regueiro lavar a roupa, señoras, con un lavadoiro así. Bueno, pois había lavadoiros públicos con agua corrente, traída dun manantial por aí, en Canadá. Lavadoiro, fixeronse postos sanitarios, arreglaronse iglesias, fixeronse cementerios civiles a beira dos outros cementerios, fixeronse arreglaronse camiños, arreglaronse iglesias desde a emigración,
todo. Galicia debe moitísima emigración. Eu publiquei dos de 11 libros falando do aporto da emigración, pero está moita cousa por averiguar aínda, por saber. Hai moito. A Liga Santa Valla e a Escola de Santa Valla é un exemplo, e ademais este edificio, a restauración deste edificio é maravillosa. Conozco varios edificios. Eu propuxei un conselleiro de educación hai 4 ou 5 anos que debía facer un inventario de todas as escolas, de todos os locales das escolas, porque algunhas están, como esta de Camouco, outra na Estrada, están reconstruídas e son centros sociales. Moi ben. Algunhas son almacéns dos concellos, pero outras están abandonadas completamente. Non son de ninguén, porque eran dos emigrantes, eran dos patronatos que criaban aquí temporalmente, non son de ninguén. Polo tanto, a Consello de Educación debería asumir un inventario dos edificios, fazer algo con ele, promover que nas localidades onde están, nos concellos onde están, se faga con ese edificio. Conozco varios que están completamente ruínas e, como digo, non é, ninguén pode acreditar que é propietario dos edificios, dos restos de escola. Incluso por reconhecemento os padriños, os que fieron tanto esforzo por reconhecimento, por recordo deles, habería que restaurálas, que dedicálas a alguma cousa que facelo. Aquí había, xe digo, un 70, entre os 60 e os 74% do analfabetismo. Eu, miña avoa, por exemplo, unha muller moi linda, moi alegre, que tocaba pandireta, alá, por final do século XIX, tocaba pandireta, cantaba na outra iglesia para todos os mozos e mozas, pero analfabeta, facía conta maravillosa de temáticas polos dedos, pois, pero era analfabeta. Os tres irmãos non. O sea que deses 74% dos 60, a maioria, 80% deses, eran mulleres. Porque había esa discriminación. E as mulleres non tiñan por que aprender a ler e escribir, ser para os homens que iban a emigrar. Entón, ese problema, que afortunadamente xa non existe, ou polo menos neste terreno non existe, en algunhas zonas na nosa relación existe certa machismo ainda, pero polo menos a nivel institucional, de educación, de programa, entón non hai tal cousa. Bueno, podría falar doutros acontecimentos dese tempo de Cuba, doutros personaxes, por exemplo, e sobre todo relacionados coa provincia de Lugo. A maior emigración que houve en Cuba foi de Lugo, foi da provincia de Lugo. Eu mencionei o Caballero de París, que era de BCRA, pero podía mencionar a Alexandre Rodríguez, que era de unha parroquia cercana, de Friol, creo, cercana á cidade de Lugo. Alexandre Rodríguez, autor de tantas obras de teatro como Lope de Vega, non tan boas, pero sí, emigra, co pai tiña 10 anos, enfermouse, estuvo 2 anos na cama, inválido, leu moitas obras de teatro, e cando se puxo ben, empezou a escribir, xa, noviño, a escribir obras de teatro, cada teatro que estaba en ruína, naquele tempo de crisis, en ruína, ele levantaba o teatro, facía obras de teatro como crónica. Por exemplo, se estivira agora aquí, faría unha obra de teatro coa reforma da Constitución, faría obra de teatro cos temas, como se fora periodismo teatral. Entón, iso estimulaba moitísimo. Pero Alejandro Rodríguez, ademais, é autor da letra da canción cubana máis popular, máis universal. Quiereme mucho, seguramente o vistes por aí. Quiereme mucho, dulce amor mío. Ele é autor da letra, e ademais é autor da zarzuela Cecilia Valdés, que está baseada nunha novela sobre a esclavitude de Cirilo Villaverde, mitad do século XIX, é autor dese tamén. De Lugo, moitísimas figuras. De Lugo era outro que toleou, teña un coche de cabalos e recollía nos teatros, a 12 da noite nos teatros, a bailarins, a cantantes, mulleres e homens, levados á súa casa, non querían ir con ele nada máis. Pero entonces un día puxose mal da cabeza e un irmão quixo mandalo para aquí. Entonces dixo que non, se o devolvía que se tiraba ao mar no viaxe. Entonces o irmão recorreu unha treta, foi ao fará co cónsul de España e dixo que o chamara, encomendándolle unha labor do rei Alfonso XIII. Entón chegou, entón o rei Alfonso XIII nombrou, según a mentira do cónsul, combinado co irmão, nombrou no duque de Veragua e ademais en vice, non sei canto, virrei no Rif, lá na norte de África, entón xa, se colleu o barco, chegou a Coruña, outro irmão estaba esperando, veño cumplir un mandato de súa majestade, e me tornou no manicomio. No, xa había xente. O Caballero de París, un día falei con él, como dormía aí nos soportales, López Lledín, dormía nos soportales, tiña un irmán que dormía, caballerito, xa, ven para casa, non, eu estou aquí,
Entonces preguntei un día, falei galego, había moito que non quitaba falar galego, falaba castelán perfecto, pero con instrucción. Decía, usted é da Fonsagrada, dixo. Non, dixen de Becerría, non, de Becerría é outro tolo, non, este é da Fonsagrada. De da Fonsagrada, dixo, usted é da Fonsagrada. E dixo, sí, pero mis dominios llegan hasta Astorga, non sei, isto batía, delirio de grandeza. Un tipo de paranoia, chegaba, delirio de grandeza. E un día dormía, o único que poñía de almohada era unha carteira chea de papel, toda rafada, toda má. E dixi un día, que é o que agarda usted aí? Dixi, aquí teño un secreto para fazer estoupar o mundo, figúrate. Os papeles aquí teña a fórmula, sería bombacho, que digo, a fórmula para fazer estalar o mundo naqueles papeles. Ahora sí, ten unha vez, ten dous monumentos, un na cerca, cando morreu, recolleron e xa dixen que levaron para o hospital psiquiátrico da Habana, o hospital psiquiátrico modelo no mundo, bueno, por o tipo de cousa que fan, combinando estudio con traballo, os tolos teñen unha banda de música, hai pintores, hai escultores, todo que está organizado moi ben. Bueno, pois o levaron para ali, e o director entrou no xogo, o director do médico Ordaxe, morreu, ponte nunha habitación e rodeou-no todo de símbolos heráldicos, escudos de armas, todo eso, porque como ele teña de grandeza, se tú viñase el caballero de París, andaba con a capa de mosquetero e a cruz de lona colgada no pescozo. Entón, como tiñase manía de tal, despois de lavalo ben, de tal, darlle de comer alimentarlo e todo eso, pero estaba tirado por aí, que entón, pois, nada, dicir, aquí el cielo estaba, aquela cosa, aquel ambiente de heráldica, de señorío, e as enfermeiras de calquera departamento do hospital, cando se sentían estresadas, iban sentarse a falar con él, porque él calmaba, sedaba. Pero asistí cando a segunda estatua que lle puxeron foi no Palacio do Capitán General, que é o Museo Nacional da Habana, pois ali foi que unha estatua, ten un salón de estatuas, é unha estatua que fixeron en, e cando se fixo, ele nin se enteró, estaba no hospital psiquiátrico xa recollido, pero cantaron, foi unha da orquesta popular ali, e cantou un danzón moi conocido, moi popular, que é El Caballero de París, tal, e o exterior de ciudad falou de él como emblema, todo no xogo, así, no xogo moi cubano, así, además, de entrar no xogo do tolo, xogo incluso a nivel institucional, porque eso de que pode ir comer a calquera hotel, a calquera restaurante, haga avisado, se ve un camino de París, dalle de comer, sin problema ningún, nunca foi, pues é unha cosa moi singular. En fin, que sei eu, é curioso que netos, seguramente netos, daqueles de emigrantes de Santa Valla e doutro lugar de por aquí, de toda a provincia de Lugo, aqueles fillos ou netos, xa máis ben netos e algúns bisnetos, son os que tal vez tiñan o mesmo xenes que tiñan o afán de fazer escolas aquí, son os que levaron a educación a moitos países do mundo hoxe. Son os que mandaron a Nicaragua hai 15 anos, cando triunfou o sandinismo, 5.000 maestros a Nicaragua para alfabetizar Nicaragua. Todo o mundo quedou alfabetizado ali. Entón, había unha contra que matou a 5 deles e anotáronse máis de 2.000 nunha semana para reemplazálos. Non para non ter máis medo porque mataron, non, para reemplazar aqueles 5 monteros. En Bolivia igual, como mandou a Bolivia alfabetizadores. E mandounos, bueno, non solamente alfabetizadores de sí, que tamén hai bolivianos que podían alfabetizar, sino organizadores da campaña de alfabetización. En Cuba, no 61, houve unha campaña nacional de alfabetización e o país era toda unha escola. Porque non se quedaron con aprender a ler e escribir, non, chegaron a estudiar o que hoxe con ella a duodécimo grado. Iso continuou, e non hai ningún neno sin alfabetizar, non detectou nada, pero non solamente, senón que chega ao nivel que queren. Os libros son gratis, en todos os niveles do ensino. Na universidade non hai que pagar matrícula ninguna, nin hai que comprar libros, e todo se dá ali. E se non alcance esa facultad, para o que ten que estudiar, vai estudiar fora. Para que ninguén se... Hai a teoría moi lógica de que o maior capital que ten un país é o capital humano. De maneira que hai que desfeir ese capital humano para ser o mellor. De maneira que, nun momento dado, Cuba, sin dañar a súa medicina, pudo meter en Venezuela 14.000 médicos. Sin afectar para nada, os hospitales non salen de allí. Hai un médico por cada 210 ou 215 persoas. E profesores e mestres hai... É o país que ten por habitante máis profesores no mundo, máis educadores, no mundo enteiro. Así que, bueno, e agora mesmo hai un sistema que crearon tres pedagogas, tres mulleres,
na Universidade de Santa Clara, no interior de Cuba, no centro de Cuba, que se titula Yo sí puedo. Yo sí puedo é un sistema de alfabetización moi eficaz, moi rápido, moi funcional, tan funcional, que combina un pouco audiovisual, texto, que sei, varias cosas. O caso é que de tal eficacia que veñen usando en 7 ou 8 provincias argentinas. Pero non só eso. Aquí, nas provincias de Córdoba e de Sevilla, de Sevilla ou Granada, no, de Sevilla, de Córdoba, están utilizando no rural ese método cubano de yo sí puedo. O sea que aquí ainda hai moitos analfabetos en certa zona de España e ainda hai necesidade deses métodos. Cuba xa está moi por encima. O método, ademais, permite, posibilita a súa aplicación da orientación. Ali, unha brasileña que tuvo levou ese método para Mozambique, que foi alfabetizar a Mozambique. E creou todo un equipo de alfabetizadores en Mozambique a partir dese método, yo sí puedo. E así, falamos de medicina, falamos de educación, falamos do sistema educacional, falamos de que os textos son gratis e non hai que pagar nada na universidade, nada de ingreso, nada, hai que pagar nada. E cando fui a campaña do ano 1968, participei na miña Miranisa, tamén participei, alfabeticei un matrimonio. Eran da provincia, estaban ali na Habana, xa de 50 anos por aí, e alfabeticei, non sei, tocou, tía que tendera o meu traballo, pero tiña unhas horas en que falaba con eles todo o día, tamén llevamos o título de alfabetizados. E así, o sistema educacional, e en canto aos símbolos, sí, en América respetase moito máis que en Europa, non lle tanta importancia aos signos e as bandeiras, va, pero en América, sí, xa vede nos Estados Unidos, poña bandeira para todo. Pero en Cuba, por exemplo, cando se vai á escola, cando entra un neno na escola pola mañán, iza a bandeira, aquel neno máis destacado, iza a bandeira, e todos cantan normalmente o himno. Todas as mañás, cando entra na escola, cantan todos os nenos o himno, e iza a bandeira. Os únicos que non cantan son garurra para ser son fillo de testigo de Jehová. Quedas así a 20 metros e non participa. Pero pois entra na escola e galle di nada. Pero no, eso non entra no símbolo, nin bandeira, nin hino, nin nada. Xa sabedes que seita esta, non? Bueno, o caso é que... Sí, é que as escolas hoxe ali teñen moitas vantaxes. Por exemplo, que sei eu, no lugar máis apartados hai escolas. Sabía, cando estuve unha dicción, a última vez dixeronme dun neno que vía nun lugar máis, o que é a montaña, pero dentro da montaña, máis montaña, e ali iba un maestro a darlle clases. E ademais tiña ordenador para ser informática, ali todo, tiña todo preparado. Non se pode perder ninguna inteligencia, que non se perda ninguna inteligencia. Eso que o principio, daquela da campaña de alfabetización decía, si non sabes, enseña. E si, no, si non sabes, aprende, e si sabes, enseña. E logo a frase de José Martí, ser cultos para ser libres. Dice, non lle decimos ao pobre, non lle decimos cree, decimos lle lee. Partindo esa premisa martiana de ser cultos para ser libres. Las escolas, ademais, ali é impensable ese acoso escolar entre rapaces. Ali é impensable a falta de respeto ao maestro. O maestro é moi respetado, é unha personalidade respetada polos pais dos nenos e polos nenos cuidados. Iso de querer dir, ou chamar a atención, ou decir, que puxeron o garbazos ao meu neno e non lle gusta, como unha muller que me dixeron hai pouco, para pedirlle conta pola comida que eran os rapaz. Bueno, entonces, é impensable un suspenso. Impensable. Cando é un honor do centro da escola ou do instituto, é un honor de que non haxe suspenso. Cando algún está atrasado e tal, ven a mi casa, tengo máis libro, ven mi papá e maestro, axudando aquel neno que está atrasado ou nena para que non quede suspenso no colexio. No colexio, no nivel que sexa. E ademais, hai outro sistema, xa que estamos falando nunha escola, de escolas, hai outro sistema, pero claro, as escolas de Cuba daquela, cando fixo esta, non era así tampouco. Ali tamén había moitos analfabetos, non? No ano 1907, hasta 30 ou 40. Os apadriñamentos. Eso debía se poñer aquí. Hai unha escola aquí, por exemplo, e de redor hai unha fábrica de mobles, ou hai unha dulcería ou algo así, e cando a escola necesita algo, non chama a educación, que a ser cando veña ou delegación de educación, non, ou da consellería, sería aquí, de educación, senón que chaman a aqueles padriños,
aquela fábrica de mobles teñen que facer un arreglo aquí dunha porta, e arreglan a porta sin manada, se cobra aí nada. Hai unha festa de fin de curso, aquela docería ou paradería, que van, levalle todas as cousas, saliu, a padriñar escolas e libros. Eu apadriñaba a escola de Concepción Arenal, veño levado moito lote de libros, falarlle de Concepción Arenal ali. Por certo, todas as escolas teñen un nome. As escolas teñen un nome que pode ser o nome dunha persoa, dun país, dun xesto, dunha batalla, calquera cosa. Por exemplo, a escola de Concepción Arenal, cando eu fun, soube, ali había un busto de Concepción Arenal na escola. Ali había un retrato a óleo. Había un estante con libros de Concepción Arenal. E todos os nenos de todas as edades te preguntabas que era Concepción Arenal, todos te preguntaban, unha señora española, penalista, abogado, escritor, todos tiñan desde pequenos, todos sabían que era Concepción Arenal. Se en vez de ser unha persoa, fora un país igual, República Argentina, ou que sea, ou Francia, todos os netos, hai que saber, a súa escola chamase Francia, pues, decían que a historia de Francia, a bandeira de Siuino, todos as. A escola, o nome que leva a escola, o instituto, todo, é un motivo para estudar a obra desa persoa, para conocer dese feito histórico, para conocer dese país, o nome que lle poña. En fin, que máis vos podo decir? Ah, bueno, podo falar do ciclo de interés. O ciclo de interés son xente voluntaria que di, eu son, que sei, eu, profesor de física. Aí hai un colexio, vou a levar uns clases de física, pero a súa maneira, interesalo pola física. Entón, en horas determinadas, fora da hora habitual das clases, ten aquele encontro con neno que lle interese, pero ao mellor ao lado hai outro que ten un círculo de interés de axedrez. Enseñase a xedrez aos rapazes. Outro de que sei eu, de historia, enseñase historia. Si, os rapazes van acentuando isto, van interesándose incluso por determinados temas para cando teñan que escoller carreira. Ahora, si eses rapaces que cando chega a época da universidade van a escoller carreira, que non teñan que improvisar a última hora que estudio, eso non funciona, non é bo. Por eso, cando algún rapaz ou rapaza ten xa unha inclinación determinada pola medicina, desde que chego ao sexto ou sétimo grau, desde que está na secundaria, ou por pedagogía, por enseñar, xa teñen uns programas especiales paralelos que os van orientando hacia medicina. Pode ser medicina, pode ser médico ou médica, pode ser enfermeiro, pero xa van orientados, desde o décimo, van orientados a que un programa complementario de sobre a medicina e outro sobre a pedagogía, sobre o ensino. Son dúas cousas que non se poden improvisar. Eu imagino a alguén que terminou o bacharelato, que escolle? Medicina. Coa medicina como se escollera enxeñería química ou mecánica, iso non pode ser. Iso non pode. A última hora escollero a calquera carreira que se incluía medicina ou pedagogía non está ben. En fin, son cousas diversas que me vou estendendo. Falo de Cuba porque é o país padriño onde estaban os vosos padriños de Santa Valla. En fin, podía falar de moitísimas máis cousas daquele país. Estou moi vencillado, vivo ali 31 anos, podía falar, que sei eu, por exemplo, da Operación Milagro, que se recente, non, hai 6 ou 7 anos, hai cegos de toda América que están indo ali a vios cheos de Bolivia, de Venezuela, por aí, a curarse problemas da vista, porque en Venezuela, por exemplo, operaron as cataratas, que é unha operación simple, estou operando cataratas. Operar cataratas costa $500, e non hai quen teña normalmente $500. Entón, é un país que chega, vai con un acompañante, opera, nos poucos días volve a vios cargados, chega e vai. O do vitíligo, non sei se aquí existe vitíligo, esa despigmentación da piel, hai xente aquí que lle cae a piel, despigmentación. En algúnas zonas, en zonas tropicales hai máis, en Europa abunda moito, en Suecia, por exemplo, pois tamén ali resolveuse a base dun sistema de medicamento que está feito a base de placenta humana, e van ali centos de persoas a curarse ese vitíligo. Conoxen xente, un da Estrada, por exemplo, outro de Santiago, que foron a curarse o vitíligo ali. E non vou dicir máis, quería convertir este monólogo meu, un pouco disperso, pero sempre honrando a aqueles fundadores de Santa Valla, aqueles homes que tanto fixeron polo ensino, a todos en xeral, pero en particular o de Santa Valla, que además foron capaces de propoñer que se enseñara idioma galego, gramática galega na escola que fundaron. Iso é histórico, rigorosamente histórico. Eu falei moito, eu estive aquí unha vez, hai 4 ou 5 anos, pero antes de estar aquí, teño falado moito de Santa Valla, que non sabía para que lado quedaba. Non se vi de onde quedaba Santa Valla, pero ese nome quedou moi grabado desde que vin os estatutos na Habana
e teño un folledillo, decía enseñanza da lingua gallega. Que non pudo ser, non pudo ser, pero aí está o xesto dos patrocinadores, dos padrinhos deste grupo. Aí está o xesto do patronato que estaba aquí, que atendía a construcción de edificio, que atendía os cursos, que atendía todo, que atendeu aquela recomendación ou orden, de certa maneira, dos que estaban en Cuba, de implantar, ademais da xeografía e da historia, implantar tamén gramática galega. Aí está o xesto ese, para min é sempre interesante a referencia de Santa Valle. Estando aquí, mellor, máis veixo como foi esta casa maravillosamente restaurada, están todas as placas, emocioname moito ver as tres bandeiras, ver as bandeiras de Cuba aquí, contarei, no, por suposto, non queda así nada máis, falarei de que había bandeira de Cuba na escola restaurada, todo moi conmovedor para min. Esta película levaba a miña infancia, aqueles despedidos dos emigrantes, aquela cosa triste, aquela ruptura, aquel irse, porque iríanse, como decía Castelao, quedarían unidos polo cordón umbilical da saudade, pero o certo é que se iban, e que a maioría non volveu nunca máis. A maioría non volveu nunca máis. Por eso, acto xeneroso daqueles homens que emigraron analfabetos, que se alfabetizaron en Cuba, nesta mesma escola do Centro Galego, seguramente, porque ser outro lugar, pero seguramente nela, por eso tiñan tanta matrícula, é que comprenderon o problema porque o tiñan. E dixo, porque os nosos veciños non teñen que pasar as mesmas penalidades que nos pasaman, non sufran burlas e non pasen traballos averiguando que hai que ir a tal calle, a tal rúa, non saber ler cal é a rúa, ningún número, ningún nome. Ese é tristísimo. Hoxe no mundo hai 850 millóns de analfabetos adultos. 850 millóns, son cifras de hai dous días da UNESCO. É tristísimo. Ese é triste, é terrible. Se a mí me dá pena ver un neno ou unha nena mal vestidos, pobriños ou mal alimentados, dame tanta tristeza, dame ver que non teñen unha escola para asistir. Que non hai, non teñen, non teñen que enseñe esa cosa tan elemental. Falase dos dereitos humanos, e que son os dereitos humanos? O dereito a enseñanza é un dereito básico, fundamental. O dereito a saber ler, a escribir, o xe que todo se move, xa non diría das matemáticas, que todo se move por cosas escritas, por signos, por todo eso, e que haxe xente no mundo, pero 850 millóns que non teñen acceso a eso. Non terán acceso a moita comida tampouco, non terán, pero para mí é moi, casi tan triste como a comida, eso de que non teñen acceso á educación. E o caso é que propuxeron a UNESCO hai 4 ou 5 anos reducirlo e aumentou. Foi a máis. Ese é tristísimo. Que os países reduzan algúns países os presupostos para educación, que limiten eso. Se ten alguna, ten alguna, polo menos. Moita xente de aquí aprendía a ler e escribir malamente naquela escola que había. E polo menos sabía algo. E despois viese analfabeto. Miña nai escribíame cando emigrei a Buenos Aires, escribíame con ele e tal. E chegou un momento que xa non sabía escribir, nunca máis escribeu, non escribía. Entón, perde, porque un pouquinho está, teño unha instrucción, presa por un fío, por un fiaño. Logo, se falamos de alguma maneira coherente ao mencionar Santa Valla que propoñía enseñar galego, podo dicir que eu, cando emigro a Buenos Aires, tomo conciencia de Galicia, da súa significación histórica, da súa importancia da lingua e tal, escribíame un pai que me escribió en galego. Ele duda un pouco, di que a mellor non sabe, tampouco sabe moito en castelán, así que escríbeme en galego. Cada vez me escribe en galego a primeira carta, dime, que tontería a nosa, porque imos á escola, a unha mala escola, 3 anos, xa pensamos que solamente se pode escribir nese mal idioma, nese idioma mal aprendido, que é o castellano. Por qué? Por que non podemos escribir tal como falamos? E na segunda carta xa me dí, pudenche decir máis cosa nesta carta que cando me estaba traducindo do galego castelán para escribirche, traducíndose do galego castelán para escribir, pudenche dicir máis cosas e máis concretas. Decíame máis. Unha nai cando escribo o fillo que está longe no cuartel ou en América, sobre todo en América, cando expón mi querido hijo, ela non sinte ese, ela sinte meu querido fillo, ela sinte querido fillo, ela non sinte, mi querido hijo é sonai artificial, pero como estaba establecido, que para escribir se escribía así, e falar, ainda que falar o que fora, un idioma riquísimo, pero non, ese non era para escribir. Entón, meus irmãos todos me escribían, meus irmãos, meus sobrinhos, con todo me escribían idioma galego. Pero esa é a cosa de dar ese pasillo nada máis, ese pasillo elemental. O que pasa é que o galego tuvo moito, require, xa avanzamos moito, pero require prestixio social. Unha da lingua derivada do latín máis ricas que existen por razóns históricas, o Camino de Santiago, as Cortes de Amor, a Octavio Cade de Provenza, todo aquilo, é un idioma máis rico do chegado. Decía Castelao que era fillo do latín, pai do portugués e irmão maior do castelán. É certo,
Porque cuando David teníamos una poesía medieval en castellano, andaban con las cabras, ponían alfabeto, no había nada de eso. Teníamos os, estamos, pai, do, pai irmão maior do castelán, vai así. E además o galego, pensade que é unha lingua das tres linguas atlánticas, porque ese enorme país que é o Brasil, fala portugués que é casi como o galego, salvo unha NH por aí, salvo unha ñ, moel, vale, vale. Sí. A recentemente, con un libro meu que se chama María do Neolabrego, Cándido Pazón, un gran actor, o gallego poidades ver, el pai vir por Lugo tamén, non sei, anda por toda Galicia. Estivo en Buenos Aires, representou a obra Memoria das Memorias do Neolabrego, un solo actor, un monólogo extraordinario. Entón, vai ir a Suiza tamén, vai ir a Canarias, vai ir a Mallorca. Bueno, o caso é que representou en Buenos Aires, representou en Brasil, non tuvo que traducir nada, entenderlo perfectísimamente. Además, decía yo, brasileño, non, non, este, en gallego y ves igual, igualito, igualito, igualito. Bueno, pues, o galego, por lo tanto, é unha das grandes tres grandes linguas atlánticas. Eu estive durante un congreso que houve en Cuba, hai máis de 30 anos xa, de movimento de liberación de moitas colonias, estaban as delegacións, que hoxe son países independentes, Angola, Mozambique, Guinea-Bissau, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, os delegados, entonces, eu pedironme que os atendera. Eu atendí, non había xente de moita xerarquía, había poetas, había comandantes que vían da frente, do enclave de Cabinda, había xente de instrucción, de verdad. Pois con todos, me entendía perfectísimo en galego, sin modificar eu nada, nin eles cambiar nada, entendía perfectamente con aqueles africanos de fala portuguesa. Por lo tanto, con galego ainda non podemos entender con máis de 150 millóns de habitantes, de persoas, non é despreciable. Pero, en fin, hai xente que está co complexo, co cousas, que llevan dos pais, que llevan dos avós, cada vez menos, é certo. Pero ainda hai algo, ainda hai moito que andar, ainda hai moito que andar. Ainda conoceu funcionarios de nivel, e estes escritores galegos, que falan galego comigo, que falan galego por aí, que escriben en galego incluso, pero dan a volta, falan con rapazes en castelán. Miran acá e xa non son o mesmo. Algúns a veces confunden, non se dan conta que están falando con e falan que ai, perdona, tá, perdona, como estén comendo unha falta, ben, poden falar o que queira, pero é que habitualmente non o falen, entón, de pantalla, o idioma de ceremonial, o idioma circunstancial, hai que evitar que o galego sea idioma circunstancial. Eu teño guardando cada ano as miñas axendas de todos os anos, sei, algún día tirarinas todas, todas as notas que ven esas axendas de ano por ano, chías de notas desde xanero hasta decembro, todas están aquí, todas en galego. Cada carta que eu escribo, todas en galego. Eu publiquei un libro recentemente, Carta de Bellos Amigos, 300 e pico cartas, que equivalen a máis de 900 miñas, porque escribo máis que todos os seres, Otero Pedrayo, García Sabel, Manuel María, que sei eu, xente de moitos, Celso Emilio Ferreiro, Blanco Amor, todas se corresponden en idioma galego sempre. Eu non me escribí unha sola línea en galego en América, bueno, escribí, dirixí unha revista para nenos, que naturalmente para neno cubano era en castelán. Colaboré algo na prensa argentina, era en castelán. Pero todo o meu mundo, entre os galegos, todo o meu mundo era en galegos. Libre, que enviaba aquí, que se publicaba aquí, todo non escribí, literalmente non escribí, ni unha sola línea que non fora en idioma galego. E hai como 50 libros ou así, nada, todo en galego. Un problema de respeto a sí mismo, de respeto ao país, de cariño, de presumir de que temos un idioma propio. A mí decíamos un ensayista dominicano, moi culto, moi metido na cultura europea, española en particular, decían, ustedes tienen la ventaja, os catalanes e os gallegos, no más que non me falaba, os catalanes e os gallegos de tener un idioma propio, un país de 3 millóns de habitantes e 30.000 kilómetros cuadrados, tiene un idioma propio. Non lo tienen os Estados Unidos, que é o prestado de Inglaterra. Ni Brasil, prestado de Portugal o de los gallegos. Argentina, Chile, todo el país español, tiene un idioma prestado que es el castellano. Pues nos tenemos el espíritu de tener un idioma propio. Tenemos este luxo de tener Galicia tiene un idioma de seu. Al que algunos hay das y desprecio, pero bueno. Ahí decía mi abuelo que hay corpo ruiz que no quiere cosas boas. No sé. Bueno, ahora yo quisiera convertir este monólogo, que xa vai sendo longo, que se me deixo levar, estou aquí hasta a noite, que me preguntades cousas. Eso iba a decirlo no principio, que ide pensando, porque queremos dialogar, non monologar. A ver, preguntas por aí. Unha man que se erga e falamos. España, os mestres, a xunta directiva,
Incluía Galicia, claro. Incluía, pois, si eran pois 50 horas, pois 15 horas era pa historia de España. Ah, moi ben. Entonces, enmascaraba. Se dentro que a historia de España tiña unha parte do tempo que era pa historia específica de Galicia. Aumentábase o horario escolar a esa materia. Claro, claro. Claro. Dentro desa materia, pois, unha terceira parte era... Claro, é lógico, os nenos daqui podían tener máis onde está o río Ulla, o río Miño, o río Arnego, o sea, que onde está o Júcar, o Segura, por alá, que é máis lógico. Aprender, hai que aprender todo, pero primeiro o que temos a ver. Pues, xa ves, xa ves. Pero o idioma sí que non lle permitiron, non? O idioma non lle permitiron. A gramática gallega, non. E xa había gramáticas daquela, xa había gramáticas do século anterior, non como ahora, que é un idioma normalizado, academia, non, eu estou na academia preocupámonos moito por toda a parte de xicos. Hoy temos hasta dicionarios de física, dicionarios de química, temos dicionario de un montón de cousas, temos un idioma sistematizado. Sistematizado. Un idioma, ademais, mira, este libro meu, Memorias, disculpade que fale del, está traducido a linguas de fora, moitas. Traducido ao sueco, ao alemán, ao francés, ao inglés, ao ruso, ao chino. Está traducido ao maya, incluso foi unha adaptación teatral que se fixe en maya en Yucatán, en México. Non está escrito, pero está unha obra teatral basada en eso, porque os actores sabían maya e pediron facelo en maya. Está traducido ao búlgaro, está traducido, que sei eu, hasta o asturiano, hasta o bable, está traducido o catalán e o vasco. E agora está se traducindo o xaponés. Este é un prestixio, é un prestixio para o noso país. Cada vez que eu explicaba algún destes, a un filólogo alemán ou a unha profesora sueca de cine, e explicaba, miren, que é traducir un melo, traduzo, eu renuncio a todos os dereitos, non me interesa, entonces que se publique no seu idioma, no seu país, este libro. Cuidado, un nome moi importa pouco. Un sueco non importa nada que diga José Néa, que lle sabe. Un alemán de Laixo de Berlín tampouco importa. Pero si hai unha cousa ineludible, teñen que poñer que procede esta esquina de Galicia, que ten un idioma do seu e que ten unha rica literatura. Eso sí, incuestiona, invariablemente. O sea, o que lle queda é darlle prestixo, non, meu nome, non, darlle prestixo ao país, a Galicia, por esa razón. Eso é o que importa. Estas cousas, nós temos moitas cousas que non nos divulgamos, que fora non se saben, que quedan no noso ámbito, parece que non teñen importancia. Esta é a escola de caso único. Non conocín, ni siquiera nos irlandeses en Estados Unidos, que fixeran tanto pola enseñanza no seu país, polos seus paisanos, polos nenos veciños. Eles que nunca máis volverían, eles que xa si lograran salir do analfabetismo, xa salían, pero pola súa conta, fora. Non hai ningún caso no mundo. Hasta onde eu sei, de que os emigrantes, perdón, por tantas cousas, falei dos lavadoiros, falei dos postos sanitarios, falei de moitas cousas, falei de estatuto para sindicatos, normas higiene, todo eso, pero fundamentalmente as 300 desas escolas. Porque ademais temos aparte desta sociedade, desta actividade colectiva, temos mecenas, temos en Lugo, temos en Ribadeu, cando se creou por Pedro Murias a escola de agricultura máis moderna de Europa era daquela. Esa estuvo moito, a que está na Devesa, un lugar que chama Devesa, aí a beira de Ribadeu, que nun tempo estivo cerrada, pero a xunta aí 8 ou 9 anos voltou a andar outra vez. Aquela escola tiña sistema de meteoroloxía, era o máis avanzado de Europa, estaba na escola de agricultura que tiña Galicia. E non digamos Blanco de Lema, en C, aí era un edificio de bachillerato que é casi unha catedral, todo de pedra, hasta con unha campana arriba para chamar todo aquilo. Pero ademais, fixo aquel Blanco de Lema, pero ademais non só fixo aquel. Esas escolas ten unha pinacoteca, a cantidad de cuadros de Madrazo e outros pintores extraordinaria. Esa escola estaba dotada dos medios técnicos máis avanzado en Europa tamén. Tiña un montón de animales disecados de todo tipo, de mamíferos, de reptiles, todo ese teno que está ali ainda. E ten, ademais, instrumentos de física, de ultrafísica, de óptica, de unha serie de cousas. Son os mecenas particulares. E non digo os de Betanzos, eran da Argentina, non eran de Cuba, o Naveiro, todo ese cousa. Si, hai xente, a nivel individual e a nivel colectivo, preocupouse polo seu país, polo seu origen, pola súa raíz, para que a xente do futuro non sea como... Non teña que pasar a mesma que pasei eu. Eso das escolas. Isso é importantísimo, fundamental. Outra pregunta, pero outra man que se erga. Hai moitas cousas aquí que contar, moito que aclarar o que ampliar.
Fun polo atallo para non demorar demasiado, pero o que me gusta é convertir isto en diálogo. Como que? Como está actualmente o Centro Galego da Habana? Como está o Centro Galego da Habana? O Centro Galego da Habana é unha cousa. Alá polo ano 63, 62, 63, institucionalmente non existe. Por que non existe? Por xa non había galegos, por un lado. A maior, además, o 95% xa daquele eran cubanos. Eran fillos, eran cubanos. Logo, o sanatorio, que estaba dentro da ciudad, pero no outro extremo da ciudad, xa non tiña razón de ser, porque tiñan que pagar unha cuota todos os meses para ter dereito a, como a sociedade mutualista, non? Xa non tiña que pagar nada, porque a medicina é gratis. Está regionalizada, aquel sanatorio é por os daquel barrio que está ali, e además sin pagar nada. A regionalización da medicina, lo ves, a razón de ser a sanatorio, xa non tiña outro, a escola non, a escola xa había moitos anos, bono, desde máis de 60 anos que non existía esta escola, para que a xente xa, máis ou menos, xa non emigraban, xa non había emigrantes analfabetos, ni sin alfabetizar, ni alfabetizados. E logo, entonces, que pasa? Ali hai, estaba ese gran teatro da Habana, que era enorme. Entonces, aí está o ese do Ballet Nacional de Cuba, que dirixe Alicia Alonso, unha veterana mundial. Ali está unha orquesta relacionada co balén. Ali está unha orquesta lírica de Zarzuela, así que son orquestas. E ali está a Escola Internacional de Balén. Ali van becados de moitas partes do mundo e ali teñen todos os materiales, para todas as instalacións para estudio de para a escola de balén. Hai moitas escolas de balén. En Cuba hai unha cultura musicales, sobre todo de ballet, extraordinaria. E teño de funcións de ballet, por exemplo, Lago de los Cisnes, Cenicienta, moitas obras de ballet, vía que algunha xente que tibiela, que eran obreiros, ou mellor, que eran mulleres ama de casa, e chegaban, e cando poñía un pé moi ben, aplaudía, cando torcía, que non cobría, silbaban. É dicir, cunha cultura, hasta cun simple paso de ballet, aquela xente, sin aparentemente a maior instrucción, sabía perfectamente, eran críticos de ballet, hai cultura de balletística extraordinaria. Eu non vía moito, pero a xente que ve continuamente o ballet, sí. Porque ali cube música, pero sobretudo é danza. Tivo ese un neno de 2 anos, ponse diante do televisor, e pode ser que imita un canto, pero sobretudo bailando, a danza. Está bailando diante do televisor, é danza, danza de Cuba. Mas os cubanos non bailan cos pés, bailan coa cintura. O pés, te mira aí os pés e confúndete, porque están bailando outra cosa que non ten nada que ver co que está tocando a música. Porque bailan coa cintura, bailan co corpo todo, bailan todo en movimento, pero do corpo todo, non exactamente, non únicamente dos pés. Entón, ben, ali está, como digo, no Centro Galego está a... Siguen chamando, Gran Teatro da Habana é un nome oficial, pero todo o mundo seguirá dicindo o Centro Galego. Os veciños, o Centro Galego. Ali está eso. Ali sigue estando dentro do Teatro Nacional, que é o Teatro García Lorca, chamase agora. O Teatro García Lorca celebran seus festivales internacionales de ballet cada 2 anos, que, por certo, é unha cosa moi curiosa. O escandera institución Centro Galego hai no frontis do escenario un escudo galego dorado, precioso, alá colocado, de maneira que podemos decir que os festivales internacionales de ballet fanse baixo éxito do escudo de Galicia, porque aquí veñen de Rusia, veñen de Canadá, veñen de Estados Unidos, veñen bailarines de media Europa, todos bailan aí baixo aquel escudo de Galicia que nin o miran, nin saben de que, pero o escudo de Galicia que está posto ali. Bueno, pois, entón Fraga un día, nun viaxe, dixo, pero deixenos algo aí para o Centro Galego, e Manuel, xa non existe, xa non hai ni socio, non existe nada. Bueno, entón deixaronlle un anaco, que hai unha taberna, hai unha pequena biblioteca, le van mandando o libro de aquí, entón está, é Centro Galego, simbólicamente existe, pero como institución xa non existe, existe para o galego para por ali, e o non galego está ben, que quere para a biblioteca, quere para aquel, e todo, e ademais, hai máis ou menos 50 sociedades de instrucción desde que falábamos antes, que xa non existen, hai moitos anos, xa desapareceron, pois que teñen así unhas vitrinas. Entón, teñen unhas vitrinas, cada unha ten o seu nome en dorado de arriba, e radican ali. Esas teñen, posiblemente a Liga Santa Bahía teña o seu local ali. Entón, ali teñen esa vitrina, ese local, onde teñen libros de actas, correspondencias, estatutos, unha serie de cosas que teñen que ver coa memorias, teñen que ver coa historia da sociedade. Aí está Viveiro, aí está Mondoñedo, aí está de toda a Galicia de Estrada, están aí todos, conservos e ninguén lle toca. Xa non é nin que nas abra. Pero, bueno, están ali, ninguén lle toca. Entón, o centro, pois, ten eso que lle dixen unha frase, tiene un anaca aí sobre espacio. Así que, bueno, pero, fundamentalmente, é Gran Teatro de La Habana,
que ten dúas salas para conferencias, ten o teatro tamén non solamente actúa o ballet, o teatro utiliza, fan comedias, dramas, representas de teatro ali, este aparte da función do ballet, e ten a escola de ballet. Escola de ballet hai varias, ten a Escola Internacional de Ballet, porque depois de outras escolas de ballet empezan desde pequeniños, de 4 anos empezan a bailar ballet, e tú hai moitas, vai fai un riguroso examen médico a nena ou neno que vai aprender a ballet, se ten os pés planos, que cintura, se é gordillo, todo analizan os riguros, e toda a escola de ballet pode chegar a ser bailarín internacional. De feito, hai bailarines de ballet de Cuba en moitos países, porque é unha escola moi importante. Pero aí está a Escola Internacional de Ballet, iban becados estranxeiros no segundo piso, aí os, e ese é o que é o centro hoxe. A ver, outra pregunta. Ves interesante, ves que se pode ampliar? Entendo que viveu unha Argentina máis en Cuba. Cantos anos foi que viveu por aí? Ayúdame, que non oio. E cantos anos viveu en Cuba ou en Argentina? Na Argentina vin 12 anos, en Cuba 31, total 43. Ora, Cuba, desde o ano 72, que vin por primeira vez hasta 92, que nos radicamos aquí, vin 12 veces a Galicia desde ali. E desde que nos instalamos aquí, do 92, pois, cubanixa, fun alá unhas 10 ou 12 veces máis tamén. A última vez hai 3 anos, cando a Feira Internacional do Libro dedicada a Galicia. Pero xa era prácticamente para despedirme, xa non, a mí xa non andaba ben, eu tamén operado, non operara, posterior operación, pero andaba medio balda para camiñar, entón xa non collo avión ni nada, teña que ir ahora, ahora mismo me tamaba a Cuba, deron comunicarme, hai uns días que me mandaban un premio que se chama Federación das Sociedades Españolas, que me dera o premio Miguel de Cervantes Saavedra. ¡Uah! Dixe, eu non, o 29 entrega, dixe, pois eu non podo ir, decidme se pode ir alguén no meu nome, teño amigos aí que podo ir, ese non, cando vai alguén un viaxero, mandadme o diploma, o que se xe, comunicarme, pero xa non vou. Tiña que ir nos últimos tempos, tiña que ir a Buenos Aires, tiña que ir a Río de Xaneiro, ahora sí, tiña que ir a Universidade de Birmingham, en Inglaterra, tiña que ir a Bilbao, tiña que ir a Madrid, suspendí todo, non, deixo non coño, con bastón, eso xa non coño máis sabía, andar cos papeles nun lado, co bastón polo outro, non. A última vez que fui a Cuba hai 3 anos, foron tan a xunta, os da xunta foron tan xenerosos comigo que nos puxeron en primeira clase e ademais con silla de rodas en Vigo, en Madrid, en Avesa, como dixe, entre o primeiro, levantou o mesmo sitio, non te ocupes do documento, non, xa moi cómodo, pero nin así quero, non. Outra pregunta. Tiñan que... As sociedades tiñan a beneficencia e a mutualidade entre as sociedades, aparte do que... Sí, houve algunha sociedade... Mira, por exemplo, na Argentina, en Buenos Aires, que chegou a haber 14.000 galegos nativos cando vivía nos anos 50, onde había en Buenos Aires 65 grupos de gaiteiros, 11 bandas de música que emigraron uns músicos e instalar, reproduciron ali, foron comido por reproducir as mesmas bandas, había 5 emisoras de radio que refiradas a Galicia, había 4 ou 5 editoriales, 7 ou 8 periódicos, é unha vida cultural enorme, ni en Galicia remotamente, non sei se en Galicia ainda a nivel de unha cidade chegou a ese nivel. Bueno, daquela, pois, qual era a pregunta? Sobre, que facía? A parte benéfica. Bueno, en Buenos Aires hai un solo centro gallego, hai un solo panteón, por exemplo. Todos podían ter podía ser da sociedade de Viveiro, de Mondoñedo, da Estrada, de Muros, de onde fora, pero como centro sanitario era únicamente o centro gallego. Os outros non tiñan nada que ver con médico, con salud, ni nada. O centro gallego era mutualista para todos. Chegou a ter 120.000 socios. Hoxe está bastante decaído. E logo, ter en Cuba, non era así no comezo. En Cuba era que tiña a Sociedade de Beneficencia de Galicia tiña un médico. Un médico. Ah. Tiña outra sociedade, tiña outro médico. Hasta que despois creouse o centro galego, o gran sanatorio, de certa maneira era igual que os de Buenos Aires. Xa que les médicos así, de un médico por aí, que non resolvía nada, bueno, o centro galego tiña especialidade de todo tipo. O centro galego de Buenos Aires e o centro galego de Habana, coa clínica, como se chamaba? La Benéfica. Eran dos centros médicos máis importantes nos respectivos países, as sociedades galegas. Foron, por exemplo, tanto a de Cuba como a Buenos Aires, as primeiras que tiveron aquilo que coxe non é nada, bomba de cobalto para o tratamento do cáncer, por exemplo. Tiña fisioterapia avanzadísima, cosas que tiñan os outros hospitales, como mellor centros con investigacións, con todo que axudaban e colaboran cos hospitales do país, nos dous casos. É moi importante.
O centro galego máis atrás, antes, porque foi a emigración máis bella. Buenos Aires foi xente despois da Segunda Guerra Mundial, cando foi xa había 20 anos que non había emigraba ninguén a Cuba. A Cuba non emigraban porque en Cuba, en Galicia, hoxe hai máis de... Hai miles de persoas con 70 e cantos anos que naceron en Cuba. Por qué? Porque a crisis foi brutal. O ano 33, pois, redrocaron a Machado, que era un tirano tremendo, con unha folga xeral, foi unha crisis tremenda, e entón, a crisis do 29, o seco da crisis de 29, un país dependente, pois, tiña eso. Entón, pois, hai moito que naceron en Cuba. Por lo tanto, é unha migración bella. Termina no 32, 33, mentre que a Argentina está 55, 20 tantos anos depois, seguía emigrando xente. Xa non, xa anos que non. Por lo tanto, os servicios, digamos, son máis modernos, digamos, en Buenos Aires, en canto aos ciclos de emigración, que é Cuba, que é moi antigua. Outra pregunta. Algúma má por aí? Podes ampliar, seguir, falar de Lugo, das sociedades de Lugo, de por aí, de xa que estamos na provincia. Non eran que? Un pouco de rivalidade nas entre envidiosas entre as distintas parroquias. Creabase unha sociedade entre elas. Entre elas. Non, polo menos que trascendese non. Chegara a min non, para min todo fal en pasado con investigación, pero conocida moito dirixentes asociados, non. Ao contrario, había solidaridade, había axuda, había consello, no seu estatuto vixémonos así, facía dos vosos tamén así máis ou menos. Había colaboración. Non me podía haber algunha. A nivel persoal podía haber alguna cosa, non digo que non, os de Viveiro, os de Foz, por exemplo, pero non trascendía, non? Ao contrario, trascendía a colaboración. En fin, non teria moito sentido eso. Además, é curioso outra cousa. Na Argentina, Buenos Aires, hai un solo panteón. No centro de no cementerio de Chacarita, un panteón casi unha catedral. Tanta xente había ali, tantos mortos. É como a iglesia, non a catedral non, pero é como a iglesia, aquel panteón enorme, bueno, estuvo enterrado Castelao, Suárez Picay, moita xente, valiosa de xente do común. Pois, pero en Cuba, eu averiguei en diferentes partes do mundo, pero en Madrid, en Barcelona, en ciudades suizas, en, que sei eu, en Chile, sabía diversos panteóns, non, todos teñen cando máis un. Pero na Habana é o único lugar do mundo onde hai máis de 60 panteóns con nomes, e a toponimia de Galicia repítese ali. Ali está Viveiro, ali está Foz, ali está Mondoñedo, ali está Astrada, ali está Muros, ali está Ortigueira. Ortigueira ten casi unha iglesia ali. Todo, está repartido por toda a ciudad, por todo o cementerio, a toponimia, sobre todo a provincia de Lugo, pero a toponimia de Galicia, nos nombres dos concellos ou das parroquias, según o panteóns. Panteóns múltiples, é o único lugar. Bueno, hai un que da Sociedade de Beneficencia a través de Galicia, que se fundou en 1871, que é monumento nacional, todo de mármol negro, con esas esculturas que foron daqui, con, hasta con un ascensor dentro para baixar os mortos a la baix, todo para baixo. E hai outras, claro, o cementerio de Habana é de por sí un monumento nacional, e de por sí hai panteóns ali de moita riqueza, de moita arte, ademais. Entonces, pues sí, pero panteóns múltiples. Aí está a toponimia, o nombre dos concellos de Galicia, de comarcas, de parroquias incluso, aparece reproducido ali, por aquí, por alá, por outro lado, dispersos, así, todo, polo cementerio adiante. Outra cosa. Eu queria preguntar que papel desempeñaron os curas. Os que? O papel dos cregos e dos curas na igrexa. Houve un problema, por exemplo, na Argentina, fago a comparación con os outros países onde viví. Na Argentina, a acta de independencia no ano 1910, a revolución de maio, chamanlle, houve diversos clérigos dali, españoles, posiblemente maioría, que apoiaron a independencia, que apoiaron o Cabildo Aberto. En Cuba non pasou eso. En Cuba, durante a guerra de independencia, o clero mantivose ao marxe, mantivose parte dos españoles, non dos insurreitos. Cando sería de esperar, cando toda a América Latina xa era independiente, a historia dos outros países, non. En Cuba, o clero estaba cos españoles, cos colonialistas, pese a saber
que había un cuerpo que se llamaba de voluntarios, que era una especie de paramilitares, que era una especie de escuadrón de la muerte y cometió crímenes a montos. Mató gente a montos, solo por pensar. Ese, sobre todo en Habana mató muchísima gente. Y lo curioso es que al revés de lo que pasó en otros países como México, como Argentina incluso, que cuando el país se independiza, en vez de haber bronca con los españoles, porque la verdad que desde el punto de vista formal del ejército llegó a haber un soldado por cada 4 habitantes, porque había una teoría que era hasta el último hombre y la última peseta, desde Madrid, hay tatozudez esa, pues además de eso, este cuerpo paramilitar, este escuadrón de muerte, hizo cosas terribles. Mataron un juicio feito por eso, a 7 estudiantes de medicina, porque dice que mancharan a tumba de un señor edita, por eso nada más, ¡pah! Fusilados. Era terrible. Sin embargo, llega a independencia y no hubo menor represalia. Aquellos cubanos ya independientes, los españoles seguían con sus tiendas, con sus negocios, cosas, no hubo como aquí no pasó nada. Único lugar en el mundo. Bueno, esto en México no ocurrió. México, cachupines, toda esa cosa, desde el lenguaje hasta a marginación, todos aquellos que fueron los colonialistas, había de todo. En Argentina igual. Pero en Cuba no, en Cuba fue tan civilizado todo que, bueno, sí, aquel español, un hijo de aquel era de los voluntarios, que eran criminales, no importa, ahora ya pasó, eso ya pasó, somos todos igual, todos hermanos. Único lugar del mundo donde hubo eso. Sigo así. Bueno, todo, con un respeto, debo decir que nunca sentí ninguna discriminación como emigrante, ni en Argentina ni en Cuba. En Cuba impensable ya, en Cuba era otra sociedad, otra cosa distinta, pero incluso en Argentina, el mismo emigrante tenía el mismo trato, desde el punto de vista salarial, social, incorporarse a cualquier club, a cualquier centro social o cultural sin ninguna restricción, nada, los mismos derechos, los mismos deberes también, claro, de cualquier nativo. Nunca hubo como eso en Argentina incluso. En Cuba, igual, en Cuba ya con mucha más razón. Otra pregunta, está interesante o coloquio este. Yo no sé ni qué hora, ni miro reloj siquiera. No sé qué. La reconciliación de pueblo cubano con los exiliados que tuvieron que salir. ¿De España? De Cuba. Ah, los que fueron de Cuba. Sí. Es que no son exiliados. Hay los primeros, sí. Los que se fueron en el año 59-60, había exiliados, que además fugieron porque eran torturadores, eran causantes de crímenes brutales. Esos eran exiliados. Y por problemas políticos, eran exiliados. Pero desde ahí 25 o 30 años son emigrantes. Son emigrantes que quieren vivir mejor simplemente, igual que los que ven aquí en las pateras de África. Claro, la vida, según se ofrece, según aparecen las películas en Estados Unidos, es mucho mejor que, no solo en Cuba, que mejor que Santo Domingo, mejor que cualquier país de América Latina, ¿no? ¿Sí? Después allí hay que ver, porque hay los espaldas molladas que van de México, que se arriesgan la vida allí, después son explotados, bueno, es cierto. Pero no son exiliados. Además, hay una gran relación, hay una gran relación entre do interior y de fuera. Incluso protestando, os dalí de Estados Unidos, os cubanos protestan cuando el gobierno de Estados Unidos le impide viajar, o le impide hacer transferencias a familia que está en Cuba. Él no. Pero hay una gran. Los torturadores ya murieron todos, porque son de primera etapa, hay 50 años, eso ya no queda. Exiliados propiamente, deben quedar muy pocos. Ya hasta ahora, Pablo Milanés es un cantautor cubano de la Revolución, que está cantando allí hay poco. Hay mucha relación, tienen revistas, se piden colaboración a los escritores que están en Cuba, o periodistas que están en Cuba, hay una relación con ellos muy, muy estreita. Van y vienen, unos de Cuba van a Laos, otros vienen aquí, en fin, pero fundamentalmente son emigrantes. Hay gente que quiere vivir mejor, de luego, la vida en los Estados Unidos, en teoría por lo menos, es mejor que la de Cuba, mejor que cualquier país de América Latina. Entonces, pues, sé lo que pasa. Otra pregunta. ¿Ves? Así es mejor. ¿Alguien más? O repite algo, que preguntar, no sé, puede preguntar, esto no está tasado. Una cuestión, ¿por qué tanto interés tuvieron en que no escaparan para Miami, muy cubanos, si debía ser lo contrario, si les molestaban en Cuba, él vivía en Cuba? No entiendo bien. ¿Por qué se impidió que muchos los cubanos de Cuba saliesen para Miami? ¿Qué se dice? ¿Pueden salir? ¿Por qué Cuba? No, hay unas normas. Mira, Cuba firmó con Estados Unidos
En México hai como 15 anos, ou máis, ou 20 anos, un acordo de migración. Vas a ver. Hágame que preguntaros eso. Hai acordo de migración entre Cuba e Estados Unidos formal, feito polo Ministro de Relaciones Exteriores, para que poidan emigrar de Cuba a Estados Unidos 20.000 cubanos todos os anos. É o que Cuba propuxo. E firmaron eso. Pero na práctica, cando eses cubanos que van ao consulado de Cuba ou ao consulado de Estados Unidos, non lle dan o visado. E danlle o visado, sabes canto? Máis ou menos cada ano 1.500. Dos 20.000 que están acordados entre os dous países, danlle visado 1.400, 1.500, aí non pasa. Entón, claro, hai miles e miles que non poderán ir porque non ponía a entrada. Cuba dálle toda a salida que queira. Igual que os viaxes. De Cuba pode viaxar calquera. O que pasa é que o que non lle poden dar é divisas para que viaxes. Ni para que pague o pasaxe. Se te pagan daqui, ves. Se non te pagan, non, porque a moneda non é intercambiable con outra, non se cotiza. Non da revolución. Nunca, eu non sei porqué, pero desde anos 20, 30, moito antes da revolución, non tiña cotización internacional, como ter o franco, a peseta, a libra, esterlina, que sei, o dólar, non tiña esa cotización. Polo tanto, se tiña xira o seu importe daqui, e paga o seu pasaxe, pois sostés até que a xira, sí, pero non lle poden dar divisas ali, porque é unha norma moi antiga, entre a revolución. Non é que impidan salir. Como? Deixan, máis aínda, hai un incumplimento de 15 anos, incumplimento polo menos de 8.000 por ano que non deixaron entrar. Sabes por que non deixaron entrar? Porque cando triunfou a revolución, houve métodos de Estados Unidos de atracción. Querían, levaron os médicos, quedaron 3.000 médicos nada máis no país, tentaban os médicos, maiores salarios, levaron os médicos, levaron os enxeneros, levaron os profesores, e agora non lle interesa a xente, non lle interesa peón, non lle interesa. Xente, si, ao mellor, se si tens unha carreira, si, porque calificada, ellos sempre son xente que o 65% o 65, no, o 56% do personal científico de todos os centros de investigación de Estados Unidos son estranxeiros. Eles pagan ben e que o fagan outros. Si é capaz. Entón, no primeiros tempos se levaban médicos, enxeneiros, profesor, que aviso bien moi cualificado, barreron con ele, deixaron que o 3.000 médicos. Pero a partir de aí, se hai un señor que é fontanero, que é carpinteiro, a mellor, ainda pode ser, pero se un que non ten oficio ningún, non lle interesa. Polo tanto, incumplen un convenio firmado gubernamentalmente entre dous países desde hai como 15 anos. Xa che digo, en términos redondos, 20.000 son os acordados. E non lle dan visado máis que a 1.500, 1.400, 1.200, non lle dan. Chegan ali, fagan a cola e... No, xa está. Interesante pregunta. Alegro-me de poder contar que xa non me acordaba desta. Quen máis? A ver... Ahora deixen, pero puñeron un top, Estados Unidos, o goberno de Estados Unidos, non lle deixaba. Ahora deixen xa, pero poñen un tope. Non van dar moito porque poden enriquecer as cousas. Sí, pero, sabes por que? Porque é malo entender. Porque Estados Unidos empeñouse desde moito antes, cando era unha plena colonia española, 1850 por aí, xa se falaba polos pensadores norteamericanos de la fruta madura. Eles querían, hai moitísimos anos, apoderarse de Cuba para terse un balcón frente a América Latina, cara ao sur. Por eso interveñen na guerra do 95, que era entre cubanos e españoles. Por eso o Maine, ou Maine, sabe a autoagresión? Bueno, eso Estados Unidos utilizou no Golfo de Tonkin en Vietnam para justificar que un pescador vietnamitas atacaran un barco de guerra norteamericano, mentira completamente, e justificar que le bombardearan Vietnam do norte, do sur, incluso ciudades abertas. Entón, o Maine ocurre que hai dúas notas, hai moitos máis datos, pero hai dous que son incuestionables. Cando a explosión de Maine, pois resulta que solamente estaban a bordo soldados rasos. Os oficiales estaban todos en terra. Segundo, os buratos da explosión son de dentro para fora. Entonces, mal podes atacar desde fora se o burato veñen desde dentro. Por eso, lá polo ano 1912, seño porque hai un pescador no meu libro, que era de Ponte Deume,
Sendo un rapaz de 13 anos, emigraban así, de lá os pescadores, de 13 anos, un irmão era buzo, fixeron un dique seco alrededor e baixaron hasta o barco. Viron a coberta cheia de esqueletos, incluso dixeron que non tocara nada, pero vino a botella de vinho, tomaron entre os dous. E daí reflotaron o barco, e os familiares dele viñeron a Cuba, encheron de coberta de corona de flores, e levaron ben afora, para que non seguiran investigando por que autoagresión. Levar non ven afora, ahora xa é imposible, está a tal profundidade que xa non é posible, pero había esos dous datos incuestionables. Foi unha autoagresión para justificar a declaración de guerra a España, porque querían apoderarse. E foi moi ben, porque o Tratado de París incluye a independencia de Cuba, a entregarlle Filipinas, a Isla de Guam e incluso a independencia de Cuba moi, moi condicionada. Aquel convenio de París contiña que non podía comerciar Cuba con ninguén que fuera cos Estados Unidos, que Estados Unidos tiña dereito a intervir militarmente cando lle dera a gana ali. Houve tales protestas, tales dos estudantes de todo, que tiveron que anular esa norma. Pero o único que quedou sin resolver foi o da base naval de Guantánamo. Esa é un tipo de contrato absurdo que é indefinido, non ten plazo, quedou aí. Pero eso en definitiva é unha ciénaga, o que ten é a humillación que supón, pero por si o terdeiro non vale nada. Ademais, Cuba, se quixera, en dúas horas anula esa man. Eu estive nos altos de la Ramona, frente a base naval, e hai un cadra que ali hai unha presa, hai un embalse. Se Cuba abre a chave do embalse cara a base, inunda en media hora. Así que non fai eso. Xente civilizada, bueno, pode inundar en 15 minutos, afogar a xente, non faría. E os homens facían, pero bueno, non fai. En fin, esas son as cousas. Outra pregunta. Sí. Sí, é certo que o goberno español se houvese vendido Cuba non se producirá desastre de domingo. Se houvera que? Vendido Cuba, o goberno español. Vendido. Pois non sei se vendeu, non o vendeu, entregou, non sei se máis, entregou. Fixo unha independencia condicionada. Chámase ali que creou unha república mediatizada. O que pasa é que despois, o único que quedou, todo máis, foi Cuba quedou finalmente libre pola protesta dos sindicatos, dos estudantes, tal, nos primeiros 15, 20 anos, foron anos de moita agitación, no 1910, 15, 18, moita agitación, e tuveron que anular toda esa enmienda Platt, chamaban, porque era o apellido do senador aquel que propuxo eso. E o único que quedou foi a base aquela, pero comprado, non creo que España lle vendese a isla a eles. Pero tiña entendido, oído varias veces, sí, que primeiramente os americanos intentaban comprarla. É posible, sí, eu creo posible, porque eles pensan que todo se pode comprar e vender, desas personas, os países, todo, pensa todo é comercio, pero non foi vendido, foi realmente independizada, pero, por exemplo, eso non o contei que o hino galego se cantou por primeira vez o 20 de decembro de 1907, o día 8, 12 días antes, puxose a primeira pedra pro palacio, o Palacio do Centro Galego, ostentoso que ustedes vean, que involucra, ten dentro o teatro. Bueno, a primeira pedra, puxose, a primeira pedra levaron unha pedra da cantera de Parga, que é cerca de aquí, non? Sí. Das canteras de Parga levaron unha pedra de 600 kilos, algo así. Non, digo 6, non. 6 toneladas, creo que foi. Bueno, fixeron unha arqueta aí, uns canteros, arbiron a pedra, puxeron unhas orlas aí, unhas cosas, unhas alegorías moi bonitas, e dentro meteron esas cousas. Moedas españolas desde un céntimo hasta 500 pesetas. O último recibo do primeiro socio, o recibo do primeiro socio que había. O recibo da socio de honor que era Emilio Pardo Bazán. Os periódicos do día, os periódicos de que había na Habana dese día, meteron ali todo. Ali estarán, debaixo do umbral da entrada do centro. E ali, quen falou ali en nombre de Cuba? O interventor. Mr. Magún, que era o interventor político, e logo había un xefe militar. Daquela, no ano 7, o país estaba completamente intervido. Quen falou ali, quen puxo a primeira cemento con unha collera de prata que fixeron unha xoiería e botou a primeira palada de cemento? Toda aquela ceremonia, estaba o bispo, estaba todo, pero quen estaba ali por Cuba era o presidente de Cuba, era un interventor, Mr. Magún, que era o que interviña ali, pois estaba o xefe militar aparte.
Aquela, ainda no ano 7, era completamente unha colonia, unha neocolonia de Estados Unidos. A ver, outra máis. Es que é interesante. Como é isso? Perdón, podes voltar a repetir. Entendo que viveu en Cuba no 71 ou 92. Como viveu usted o desmoronamento? Como viveu usted a caída da Unión Soviética estando en Cuba entre os 72? Sí, hai que pensar que Cuba era un satélite da Unión Soviética, non era tal. Os principios, postulados, todo eso de Cuba non se parece a ningún país socialista europeo, nin tampouco a Unión Soviética. Hai relacións comerciales moi importantes. Tan importantes que todo o petróleo vía da Unión Soviética. E o azúcar, o 80% do azúcar de Cuba, tínhamos precios regulados. Se aumenta o petróleo, aumenta o azúcar. Se aumenta o azúcar, hai un convenio que é así. Pero non había unha simpatía así tan especial para a Unión Soviética. Ahora vivino de maneira tremenda, porque o 70% do comercio era que a Unión Soviética, poderosa, que sei, con moitos barcos para transportar. Pero cando cae, non é que quixera cortarlle o suministro de petróleo de Cuba, que había tal caos. No que fora a Unión Soviética, non o producían, non había producción, non había. Entón, Cuba tuvo que apelar a moitas fontes entre elas a Venezuela. E tanto é así que as fábricas de gran consumo de petróleo paráronas. Gran consumo de combustible, carburante, paráronas. E no campo, este heroico, é importantísimo, tuveron que parar os tractores e domesticaron 500.000 pares de bois e araban con bois. Durante 4, 5, 6 anos hasta que se restableceu. Porque de 13.000 toneladas anuales, eran anuales, sí, eran, no, 13, no, no sé, eran 10 mensuales, 13.000 toneladas quedou sen 7, o sea, casi a mitad de combustible deixou de recibirlo. No transporte público, no transporte de barcos, nos coches, na xente que tiña coches, non había maior problema. Eso resolviese caso. Pero a nivel de empresa, como digo, de fábrica de gran consumo e dos tractores que consumían moito, pois eso houve que domesticar bois e houve que parar fábrica, despois pouco a pouco foronse cambiando tecnologías, mas a fábrica de origen soviético, non sei por que, consumía moito todos. Cambio soviético, consumía máis que os outros. Estaban preparados para consumir moito, para gastar moito, para que lle comprásemos moito. Total que non había así unha relación, pero sí había unha relación comercial. Eso causou, non solamente neso, causou unha dificultade grande, non solamente no combustible, en moito tipo de comercio, en materia prima, de moitas cousas, que era un problema serio. Si Cuba non tivera a organización interna que ten, estaría como Grecia hoxe, estaría fundida xa. O que pasa é que a organización interna, a economía, é ben levada, todo aquilo organizado, hasta a base, hasta a fecha, foise sobrelevando aquilo. Había que facer apagóns no alumbrado público, había apagóns, nos hospitales tiñan todos grupos, aí non podían parar, a operación non se pode parar, tiñan todos grupos de gasóleo, na casa había problemas de que en determinadas zonas había estas cousas de petróleo que poñen, que fan moito ruido, non? Que producen electricidade, pois eso había moita exposta por ali, porque había unha reducción drástica de combustible. Depois Rusia foi reanudando eso, pero é que aquilo era un caos, non era porque non quixeran venderlle, querían heredar a Unión Soviética a Rusia, pero era todo aquilo estaba tan caótico, con Yeltsin, con toda aquela xente que non había, non producía, estaba todo parado casi, eso era o que pasou. Pero foi momentos de dificultades, claro que sí, falo sobre todo o combustible, sobre todo. Antes de seguir, que poderíamos seguir con esta mesa improvisada moito máis tempo, imos deixalo aquí, convido vos a todos ás 5 a presentación de Lembranzas da Infancia, Recordos da Escola, que é a proxección retomando co tema das escolas de indianos, que Neira Vilas tamén estará en esas horas. Non sei se estarei, pero se non estou, dame unha copia da película. Non sei, xa son 2:30. Home, gustaríame estar. Esta película, como comentale, moi interesante, desde que hoxe proyectastes aquí, realmente moi interesante. A mí levou a miña infancia, os xogos, as romarías, pero ademais, moi auténtico. Non se ve que xa actores, xente, despedidas, aquela neniña preciosa, co pariño na cabeza, todo así. Os rapaces xogando, eses xogos tamén os xogaba, as nenas co seu xogo da bolilla do can, así en roda, os rapaces coas tornelas, é moi bonito. Levame, tamén moita... Muito obrigado.